Nun primeiro control, os axentes constataron que carecía de permiso de circulación por resolución xudicial e, posteriormente, tras ser sometido tamén ao control de alcolemia, deu unha taxa que superaba o dobre da legalmente establecida. Realizada a correspondente denuncia, os axentes inmovilizaron o vehículo, polo que o condutor tivo que chamar a un amigo para que se fixera cargo do coche e que non quedara ali abandonado. Menos de 2 horas despois, a mesma patrulla que estaba a realizar un novo control noutra estrada detectou outra vez a este condutor ao volante do mesmo vehículo. Nas probas volveu a dar positivo por alcohol e os axentes tiveron que realizarlle de novo unha nova denuncia. Segundo informaron fontes de tráfico, este condutor podería enfrontarse a penas de prisión de 3 a 6 meses ou multa de 1 a 2 anos e traballos en beneficio da comunidade de 1 a 3 meses, en caso de ser condenado, ademais co agravante de reincidencia. A sanción levaría aparellado tamén 2 multas de 1.000 euros cada unha e a retirada de 12 puntos de carné.